Bos días, galegos, galegas e xente del mundo. Hoxe vamos facer unha reflexión da guerra, porque antes estuve vendo a televisión, que nunca vexo a televisión, hasta 1:30 da mañá, e pois estaba interesante o tema. Interesante non, é triste ver que se vía ali. Chavales nos refugios, os pais de chavales que foron militares que viñeron buscar a casa, que teñen que arrancar para a guerra sí ou sí. É dicir, a xente bota toda a vida, luchando para sobrevivir, para agafar a 2 perdidos, ou 3, ou 4, bueno, e que xa hai que matar entre sí, No século XXI que estamos, que pasa iso, para que vexades, ao final a vida dun non é nada, o que ten o poder importa un carallo. Eu penso que mellorei na guerra, esa, se vistes o pudín este onte que saliu o patrimonio todo o que tiña o tipo, cuidado, Ele está ali na oficina, claro, a xente matándose na calle, le importa un carallo, morren onte salían 136 personas, 300 feridos, iso non importa, como se nada, como se non pasa nada. Eu penso que tiña que pasar aí na guerra é que salían os 2 presidentes, unha pistola, iso en 15 minutos facía o chollo, 15 minutiños, 2 pasos para dentro, que dispara antes morreu. Total, un ten que perder, entonces que se maten entre eles, pero que non maten a xente, me cago en Dios. Está o puto país, ao final non somos nadie, Estamos toda a vida luchando para sobrevivir a nada, para que logo nos demos unhas armas e nos matemos entre nós, Vedes? Non avanzamos nada, penso que ainda vamos para atrás. Se non se pode facer o leite ou a comida con gas, vais ao monte a leña, porque menos é máis, levo toda a vida dicindo, menos é máis. E así non morrería tanta xente, nin a xente que vai morrer. O poder, todo é o poder.